Sabela Veloso comezou a súa primeira novela no ano 2021. Hoxe presentaba El bosque rojo aos rapaces ingresados na planta de pediatría. Empecei a escribir como un hobby, como unha maneira de entreterme, porque eu sempre estou pensando en novas ideas de libros, de cousas que me gustaría crear. E, bueno, empecei pouco a pouco, capítulo a capítulo, e funo publicando en Wattpad. E, bueno, en enero de 2023, a miña nai regaloume un exemplar do libro que fixera ela, e cando eu vin as miñas maus dixen, isto teño que publicalo. Sabela é un exemplo de ávida lectora, non só de escritora, polo que o Chúo quixo aproveitar o seu potencial para conectar cos máis pequenos e animalos dentro das actividades do Día do Libro. Ten unha protagonista que se chama Scarlett, que vive en Italia, e vive nun pueblo que está como perdido por aí no medio da costa, e hai un bosque que rodea o pueblo. E nese bosque pasan desaparicións, hai misterios, hai asesinatos, e hai moitos misterios. Hai un acontecimiento que fai que a protagonista teña que ir a buscar a esa xente, a descubrir quen son e que fan e por que están con ela. Dende a Asociación de Libreiros aportaron uns marcapáxinas imantados cun QR, que ao entrar ten unha lista de todas as librerías ourensás e cada unha delas recomenda un par de lecturas. Pero tamén é moi importante entrar en espacios como este no que os enfermos intentamos que tamén lean e que non estén tanto ca tablet, tecnoloxías. Creemos que o libro é un bo acompañante para un enfermo. Por lo tanto, comenzamos este ano temos este marcapáxinas que vai ser repartido para mañá a todos os enfermos nos desayunos. Dende o Chúo, en colaboración co seu bar Apetéceme, promoven a lectura co préstamo de libros para que os enfermos non dependan tanto das pantallas para pasar as horas durante os seus ingresos. Nós somos dos que creemos que a cultura e a literatura son saúde e, por tanto, intentamos promover na medida das nosas posibilidades os bons hábitos de vida que tamén pasan inescusablemente pola lectura.